Benvidos unha mañá máis, son as 11:30 da mañá. Estamos aquí en Todo Mal, en riguroso directo, para informarvos do máis quente do día. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar a doce enorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué? ¿Qué está pasando aquí? Nada, estamos aquí en riguroso directo. Vamos a conectar ahora con Vimianzo. ¿Qué? ¿Qué me decides, compañeros? Que, perdón. Última hora. Unha noticia devastadora que vai conmocionar ao país. Unha señora de Vimianzo fixo unha cousa terrible. Botoulle demasiado sal á tortilla. Conectamos en directo, compañeros, con Vimianzo para ver o que sucedeu. A tontería esta que van. Este teatrillo que... Home, que ahora son o que se soe chamar a reina das mañás. Con humildad. En plan, Cristiano Ronaldo, humilde. É a miña palabra que me define. Pero, claro, ahora empecé a ir polas mañás a un programa de televisión e entonces estou facendo o que se me dá ben. Facer programas de mañá. De actualidade, de sucesos, de cousas que pasan en directo. Conexión en directo. Fuches un día. Bueno, foi un día. Pero foi un día moi intenso. E con ir un día xa eres A reina das mañás. Home, eu creo que en principio sí. Ah, con un día xa chicha. Eu creo que sí. Quero che dicir, no momento no que Leticia se liou co rei, reina. No primeiro día xa, foi así, funcionou así, non? No, tardaron moitos meses. Ti que sabes, estabas ali ti no medio. Depois casaronse, foi princesa, pasaron moitos anos, o rei vello fixo uns movimentos así estrambóticos e depois foi reina. Pero pasaron moito tempo. Entón que me dis que me teño que casar ca Televisión de Galicia para ser reina das mañás? É que Susana Griso faja algunha animalada. Ah, bueno. Pois nada, pois entón... Si Susana Griso é a reina das mañás, ti eres Susana Guiso. Antes a raíña das mañás, antes era María Teresa Campos. Foi a gran reina das mañás da televisión. A Campos, é verdad. E ti eres como María Teresa Campos, pero en bruto. Eres Terelu. Ou peor, Potota. Sí. A outra filla que ten, que é... Pois Potota de nombre. No, porque... Que cabrón era a Campos. O sea, a Campos tiña a Terelu e tiña outra filla que era a filla do medio, vai, a filla que non quería, sabes? Ajá. Bueno, a filla do medio, eu chamolle así, pero en verdade só ten dúas fillas. Bueno, algunha terá que estar no medio. Pero é como a filla do medio, que estaba olvidada. Entonces, como é así un pouco máis que a que menos valía para a televisión e todo eso, pois... nada, pois é Carmen Borrego e chamanlle Potota. E este é... Parece por normal hacerlle bullying á xente. Este é o resumen. Bueno, claro, depois a xente toma pastillas e preguntámonos por qué. Así que estás indo á tele polas mañáns. Bueno, fun un día, pero sí, estou indo moi fuerte un día. Bueno, vas facer como Ana Rosa, vas buscar a alguén que che escriba un libro? Ou escribilo eu. No, se vas pola mañán cando tes tempo. Eu non teño tempo ningún. Queresme escribir a miña autobiografía? Xa non sería auto, pero eu escribo xa. Claro, se escribes nun coche, igual sí. Sí, guau, ese chiste, cuidado, Dios, vamos a ese nivel. Home, que ahora vou polas mañás en riguroso directo. Conexión. É o que sí, son palabras moi técnicas, igual non as entendes. Hai como paso a conexión todo o tempo. Paso QE. QE, que che poñen aí unha letra con pantallas na televisión, ou sea, unha pantalla na televisión, poñenche unha pantalla con letras que van correndo así para arriba, para que non te olvides do que tens que dicir. A min veríame de lujo para a miña dislexia. Que, é verdad. Poñenche letras con pantallas. Ojalá por isto que non vou volver á televisión. Bueno, pero está moi ben, fuches un día. Fui un día moi fuerte, tío. Estás de puta madre. Todos los chicoritas estamos súper orgullosos de ti. Gracias, a mitad creo que non se enteraron, pero bueno. Outra mitad non saben quen eres. Pero estamos moi orgullosos porque fuches, non cajaches por ti, non lle chuspiches a ninguén falando. Bueno, eso me lle preguntaría ao chaval que tuvo ao lado. Non berraches moitísimo. Ai, bueno. Non berrei moitísimo, pero porque había alguén que berraba máis que a min. Que era José Manuel Parada.
Hostia, Parada. Era o meu compinche de televisión, José Manuel Parada. Somos agora os dous máximos. Somos un dúo cómico. Somos os reis da mañán. Somos o Andy e Lucas da televisión. É que agora somos dos. Xa deixamos de ser uno para ser dos. Ostras. Como os matrimonios venezolanos. Por exemplo. Por exemplo. Sodes como esta xente que se viste co mesmo chándal. Sí. Somos como... sí, somos dos. Moi ben. Somos como Bisbal e Chenó antes de separarse. Somos como Jennifer López e Ben Affleck antes de separarse. O sea, xa contas con separarte de Parada, polo que vexo. Sí. Iso des como vos chamades, Parada e Arranca. Como dúo cómico, non? Parada Núñez. Oye, é un buen nombre para un futbolista tamén. É malísimo. A non ser que sea porteiro. Ajá. Aí sí, Era bonito. Parada. Pois sí, é o meu dúo. E fai a broma esta de non estás parada. No, ainda non, porque non temos confianza. Que broma lle fixeches, entonces? Que broma lle fixen? Pois xa non me acordan. Creo que dixen algo así como que falando... Porque, a ver, é que igual pos chicoritas, claro, nós síguenos unha xente super xoven. Todo hai que dicirlo. Super xoven que podes ter 80 anos e ser super xoven, porque se non sigues, de espírito eres super xoven. Entón, síguenos unha xente super xoven que igual non ve a televisión de Galicia, ni siquiera ve a televisión polas mañás, incluso. Podes dicir unha cousa, sendo que ti eres unha experta que traballas na televisión e eu traballo nunha corte. Dis moitísimas palabras. Porque hai que explicar. Tens que aprender a peneirar as palabras. E quítate algunha preposición ou algo, que dices unha cantidad de palabras. Ti o día que seas como os escritores e cobres por palabra, é que non hai cartas para pagarche. Pero que ignorante eres. Eres ignorante, que non podes ser máis ignorante. Por eso vou a mañán á televisión, porque hai que rellenar sin dicir nada. Entonces... Ti tens que dicir o primeiro que che ven á mente para ser unha estrella da televisión, sin pensar. O primeiro que che ven á cabeza, E dis unha tontería, despois botanche da televisión e vas preso e sales en todos os periódicos por dicir unha tontería e non pensala. Eso é unha estrella da televisión. Claro, e faste famoso. E faste famosa. Así que, tío, o sea, a tua capacidade é que a calquer cousa... A ver, O primeiro que che veña á cabeza, por exemplo, pincho de camarón. Pois ti caes e dis pincho de camarón. que nin siquiera un pincho, eso non existe. Non existe, que máis dá, non le importa a nadie. Esa é a clave da televisión. Vale, entonces se eu che dixo, por exemplo, que opinas da derrota do Deportivo? Devastador. E non sabes se é pa ben ou pa mal. Pero tens que dicir A lista da compra subeu un 10%. Hostia en Dios. Ves? Xa non valerías para dicir. Xa non A ver, valerías. que te digo outra vez. A lista da compra subeu un 10%. Que queres que che diga? Sí, dixeche que valía calcar cousa. Tanto... Veña, a ver. Acabou veña. enche moi pronto. Veña. A ver, no, o chasquidito. Dime outra vez. Chasquiditos. Dime outra vez. A lista da compra subeu un 10%. Merda seca. O primeiro que che veña á mente é que esa é a clave de los más grandes. Por que pensas que Ferraras está onde está? Non, porque Ferraras fai outra técnica. Vou che facer eu de Ferraras, dime ti. Pero que vas facer de Ferraras, que non saliste na televisión? Vou facer de Ferraras, ti dime que eu sei a técnica de Ferraras. Ti dime calquer tema. Aí ocupas na corte de todo mal. Vostedes que opinan? Pregunta yo ao do lado. Claro. Ou ao público. Que opinan nas súas casas? É verdade. E se non fai, vos que opinades disto? Ela... Pois moi ben, pois eso, que son a reina da televisión e non vou volver nunca máis. Ten cuidado porque pola mañán está a xente máis crítica. Porque están señoras jubiladas. É verdade, vendo a televisión dice. E eu son moi críticas porque eu teño unha na casa e é crítica. Dixe cousa como... Como che engordou o cu? Ai, menos mal que teño unha mesa diante e non se me ve. Dixe... Como dime de miña nai? Estás indo comprar roupa ou estás roubando aos vagabundos? Outro día, fai tempo desto, entenderás ahora por qué, díxeme, foches cortar o pelo. Que mal che queda. Punto e seguido. Vai aquí cho arreglen. Como che arreglan o pelo? Péjancho despois ao acabar. Vai aquí cho arreglen. Así que ten cuidado porque na casa das vellas estaban dicindo eso. Sí, non xa. Estaban dicindo... A do pelo bombona, de que coño vai?
Estaban dicindo, Pero... Sabes que se comentou? Que? Pola mañán. Que? Debe ser sobrinha de Parada. Por qué? Porque te enchufou el. Porque son tan inútil que teño que ser enchufada, verdad? Home, claro, ninguén pensou que estabas aí por tus propios méritos. Bueno, pero eu falei de temas moi serios. Así? Falei do pulpo. Eso para min é serio. O pulpo, falei do pulpo, preguntaronme se estaba de acordo en comer pulpo ou non. Cuidado, Puxexe esta Galicia en contra. A ver, vou te dicir a verdade. Eu fixo o que mellor se me dá, meterme con Parada. E entonces, tudo que sei meterme con Parada, gustoume moito. E despois Parada empezoume a seguir en Instagram. E agora somos amigos de Instagram. E puxome un comentario, puxo unha foto na que salíamos eu, el, máis os presentadores do programa. E puxo, aquí, conociendo por primeira vez a la super simpática Carla Núñez. Que creo que en realidad me está dicindo a mona esta da virgen. Insultoute bien. Porque eso de super simpática non me fatal. É que simpático xa é un adjetivo que é negativo dentro de ser positivo, non? Eres... Todas as persoas que dixen moi simpático é porque é normal, profundo. Moi simpático, son así con retranca, tendo en conta que Parada naceu en Galicia, ou veu despois, bueno, non sei, ou veu despois de pequeno para Galicia, ou veu xa así. Parada gallego. Pois é gallego, aunque non lo parezca. Pois... Porque non vai parecer. Coño, porque... Porque está operado, e o gallego non lle gusta operarse na cara. Non está operado, está reformado. É distinto. É distinto. Que hai que pedir permiso aí internet. A patrimonio. Se te metes aí tan fuerte. Parada ten que pedir uns permisos tan fuertes para facer os retoques estéticos que se pasa por cerca do Camiño de Santiago non pode. No. Non lle deixa. No, Dille a Xunta non pode, por usted pasar por aquí. Bueno, total. Acabamos de falar de túa porquería que non lle interesa a ninguén. Non acabamos porque son agora tan humilde despois de salir na televisión polas mañás que traio unha camiseta ca miña propia cara. Por si non te daches conta. No, varias caras. Con varias caras, claro. Pero el chiquión era pouco. Son eu con todas as miñas caras. Está ben que puxeches o nombre porque todavía non confías de que sepan quen eres. Claro. E dices, Carla. Teño que dixer que me regalaron. Pero porque Un amigo que teño que lle dá moi fuerte a estética. E aos porros. E nada, teño outra cousa moi importante que dicir, que é que posiblemente non volva nunca máis. Bueno, home. No, porque te... tan mal, home. Ánimo. No, porque teño que traballar moitísimo. No. Aquí quero que quede claro unha cousa. Non me botaron, marcho eu. No, porque teño que traballar moi fuerte, isto é verdade, Vou emigrar. Por motivos de traballo vou emigrar. Ah, sí? Vou emigrar por motivos de traballo. Sí, a donde? A Narón. Non é unha emigración moi fuerte. Bueno, pero... Ostras, cuidado. Non cambia nin de código postal casi. Pero por lo que costa o peaje é como un avión Sí, internacional. Entonces... máis barato ir traballar a Madrid. E isto non é unha broma. Igual había que mirar de eso. Pero bueno, así que volvo ao millor, así que volvo de Narón ao millor volvo a traballar, vale. Na televisión, dijo. Así que volvo de Narón igual va. Vas a traballar moi fuerte. Sí, vou traballar moi fuerte. Yeah. Bueno, xa contarei. Si queda ben o traballo que estou facendo, conto. Si queda mal, non. Ah, moi ben. Esa é a miña técnica. Xente de Narón. Si empezan a arder pafetos, avisade. Porque aparte non conoces a ninguén, vas a estar ali, vais a salir e beber. Bueno. E a intentar foder. Sí, correcto. Tu tríada. Pero non digas eso. Quero dicir outra cousa. Claro. Que ti estás aquí abrumado pola famosa que son agora, que son prácticamente unha celebrity. É verdade, estás abrumado. Sí. Venga, aparquei o coche agora para vir para entrar á tua casa e unha vella paroute. É verdade que é a tua tía, pero... Pero é verdade Pero paroute unha vella. Sí, entonces, quero dicir, para que quedes tranquilo, que eu aínda non son famosa de verdade. Non é famosa de verdade. Aínda non. Porque de momento aínda non vou devolver a roupa do Zara despois de poñela no plató de televisión. Ai. Que eso fano as famosas compran en Zara e poñeno para salir na tele e despois devolveno. Eu aínda non fixen eso. Oye, se van devolver, por que non compran roupa boa? Vou a refiarme cara. Eu se vou devolver vou a Gucci. Tens razón, Non vou a Zara. Igual en Gucci está máis... Non. En Zara non teñen tempo para eso. Xa, hai tanta xente que non se enteran. Claro, e hai tanta xente devolvendo cousas. Claro, pero... Porque hai xente que compra 3 tallas e despois devolve as que non lle valen.
Eso son eu. Pero... é cando compre por internet. Home, esa técnica se puede, que non se pode usala e despois, está feo. Está feo, porque despois vas probar a camiseta e ten todos os lamparós do sudor e do maquillaxe, eso está feo. Eu no tema roupa non podo entrar. Sí, porque é verdade que te vistes fatal. Iba a dicir que teño pouca, pero bueno, fatal non facía falta. Bueno, podemos empezar o programa xa? No. Espera, non vas comentar a cabeceira chula que temos este ano? Que metimos aí unha música de reggaetonera e bachatera que canta a canción do Todo Mal, Todo Mal, ta-na-na-na. A canha contrataches. A inteligencia artificial. Que é un grupo. Sí. Vai acabar habendo unha orquesta que se vai chamar Inteligencia Artificial. Molaba. Montámoslo nós. Sí. E vamos por aí... É todo, dicir a Inteligencia Artificial, faime unha versión super sobreactuada. E panche aí 20, 30 cancións. É o mesmo que ir ver al grupo Trébol. Unha versión superactuada, que hai dicir. Superactuada. Superactuada? Bueno, igual o que había que facer, hai que conseguir, como sea, e como sea, digo que igual hai que utilizar navallas, non ter que traballar todos os días hasta as 9 da noite para poder facer este programa como Dios manda. Porque esta terceira temporada ven con moito cansancio en riba. Perdona, ven con cansancio, pero ven con anécdotas e con moito cariño e admiración hacia os nosos chicoritas. Sí, pero ti sabes que as anécdotas tú na televisión nos parecen unha porquería a todos. Coño, unha porquería! Fun pola mañán ali á televisión. Calquer persona que sepa fabricar mel vai a Gallega cando queira. Solo ten que entrar por ali, tocar na porta e dicir eu sei como se fai o mel. Adelante, pase usted. Ou ter un repolo de máis de 1,5 metros. Por non falar... Eso... Bueno, perdón, eso abro un telexornal. Bueno, é verdade. É outra metade das persoas que non foron en un plató de televisión foron ao Atrápame se podes. Eso é un plató de televisión. Sí? No. Que era a casa de Paco Lodeiro. Dice, chanzo arriba. Dixe, pero cantos pisos ten a casa de Paco Lodeiro? Eso son as escaleiras da súa casa, claro, non ten toda a lógica. Claro, e depois baixen as sempre parecía a mí raro un programa de chanzo arriba. Claro, ele dixo, subite pola escaleira e o que ganan me lo zumbo. E o ganan premio. Levanches cartos, non, levei unha leitada de Paco Lodeiro. Entón, a ver, empezamos o programa. Paco Lodeiro. Ti non vas ir á televisión de Galicia nunca por culpa destas cousas que dis. Non, xa non iba ir antes por feo, pero na televisión só queren xente guapa. Gracias. Eu máis parada. Xente guapísima. Ese é o nivel. Xente guapa para a televisión. E con el culo de hierro. Porque hai moitas horas sentadas, que tu echele 2 horas na silla queda. Porque te vai echar bastante polo cu, pero bueno. Veña, a que anda Becan? Vamos ca nosa sección de a que anda Becan. A que anda Becan? A que anduvo Becan no verán cando nós estudamos ausentes? Pois non anduvo moi activo. Non anduvo activo Becan? En subir cousas, porque eu non me creo que non fora a playa e tal. Sabes que creo que está facendo Becan? Que? Estase facendo humilde en redes sociais, porque sube moita foto da Jaliña e tal e pouca isla paradisíaca. Ou está hasta os collóns de ir a... Hostia. Estará hasta os collóns de ir a Bali, Maldivas, e toda esta puta mierda. A ver se vai aburrir eso todo. Non creo. A ver se Dulceida en 2 anos anda con Jaliñas tamén. Non creo. Entonces estás me dicindo que eu como teño Jaliñas agora ao mellor dentro dun pouco ando nas Maldivas? Se che vai moi ben polas mañáns. Pero estás me dicindo que Becan non foi de vacacións? Eu non vin. É lo que fixo. A vida de sempre. Sí. El enganchou unha rutina que lle vai ben e non la cambia, como o meu pai de jubilado que non sabe que día é. Pero... Nin en que está. Pero ganou un Emmy, creo. Ganou un Emmy. Pero é xa non facer nada. E deime conta de que eu e Becan somos iguales. Non me digas. Sí, porque Becan... Joder, ganou un Emmy agora. Becan faino todo ben. Eu fago todo mal. Somos iguales pero contrarios. Como la Dosi e Telecinco. Como Squirtle e Charmander. Sí. Eran iguales, pero contrarios. Como Fran Rivera e Kiko Rivera. Como... eu que sei... O Deportivo e o fútbol. É lo mismo, pero... como deportivista para non ter esas bromas, eu iría preso. Pero como son do Depor, podo. Claro, tes carta libertad.
Bueno, eso. Como o galloso é o silencio. Que Beckham foi un xogador de fútbol espectacular. Eso é E verdade. ganou un É moi Emmy. guapo, non te olvides. Super guapo. E ganou un Emmy por unha serie. Manda carallo. Eu xoguei ao fútbol super mal, son feo e escribí unha serie que me temo que non ganará un Emmy. Escribiche unha serie? Escribí unha serie Moi ben. polas dúas carillas. Si, vamos facer o mismo que fajo eu. Si sale ben, dicimos que serie é. Ah, non, eu dixo, eu non teño problema en dixo, eu nunca fixen nada ben na vida, vou de cara. Eu son da telejaita, non teño que ocultarme. Entonces, ti eres como Beckham, pero ao revés. Pero todo malo. Todo malo. Entonces, Ti eres como Beckham, pero todo mal. Claro, de aí o nombre do programa. Entonces, si Beckham se follou ás pais pija, eu voume follar ás pais ser humano. E gracias. Eu con que respire doi campanadas al viento. O que pasa é que non sei se habería esas pais. As pais persona humana. Sí, creo que son todas máis plasticosas. Pero eu creo que haberá unhas estas pais para min. Sí. As pais cuarto árbitro. Estas pais que se lesiona algunha sacámola. Ah, sí. Pasa que nunca se lesionaron. Ou a que canta por detrás e as outras fan play, que sempre hai xente cantando por detrás. Non, nas países non pasaba. Bueno, ti que sabes. Sí, porque a Vitoria non deixaban cantar directamente. Ah, bueno. Estaba ali bailando e facendo un corín de vez en cuando unha palabra. Entón, Pero eu creo que sí que tiña que haber unhas estas pais, sabes por qué? Por qué? Porque no momento, eso levaría un agente ás 5. E no momento que unha quixera cobrar según convenio, Carretera. hai que telas amenazadas. Ou solo... Mira que teño moitos currículos sobre a mesa para ser Spice Girl, Facer la quinta Spice Girl. Eu creo que sí. Eu creo que había unhas pais cuarto árbitro. Diste que esos Spice Girls non cobraban segundo convenio? No. Que ao mellor estaban como cantantes secundarias en vez de principales. Eu creo que cobraban como grupo. Porque non tiñan metales. Claro. Entonces non achegaban a orquesta. E dúo nin trío, cobraban como grupo. O sea, está- O que se poida costar o grupo Trébol, costaba as Spice Girls. O sea, a cantante do grupo Che gana o mismo que as Spice Girls. Ah, che é unha orquesta. É unha orquesta. Sí. E donde teñen os vientos, Dios mío. Pois ali atrás ao fondo, que pasa Nunca que se os vas vi. moi borracha nos ves. Ah, sería por eso. Pero tamén podes puñer, iba a dicir, podes puñer na orella, non, pero todo o mundo ten vientos. E a veces non se ven. Claro. Escoitar, pero non se ven. Pois eso, que ti contratabas as Spice Girls e a elas chegaba yo do grupo Claxon. Claro. Ou a gente ao millón iba yo 2 ou 3 millóns de euros, pero bueno, porque Xa. mover cousas é o que máis caro, o máis caro. E isto sabémolo, quero dicir, ti estudiaste historia, por eso tes estes Claro, datos. e os datos son 90, isto xa é historia. E Completamente. se fora de máis cerca, ti agora ao ir un día polas mañás xe che dan periodismo. Dame un carnet de periodismo. Dache un... Eu agora son periodista, por ir polas mañáns. Tan periodista como a Patiño. Perdona, Patiño estudiou. Eu non. Non lle quero quitar mérito a Patiño. Non lle quitei un mérito, María. Bueno, Patiño estudiou, non sabemos. Patiño conseguiu o título. Bueno, Era moi de chara, seguro que lle deixaban copiar. A María Patiño é moi guapa. Pero guapa, este giro de A mí María secundaria. Patiño parece moi guapa. Que dices? É jalleja, e a mí non jalleja. É moreneta. Titular, exclusiva, a telejaita justa de María Patiño. Non dijo que me guste. Ah, te está diciendo que é Dijo que guapa. follaba. Logo María Patiño non é guapa. A mellor non era guapa antes, guapa, é pero guapa. despois de todas as remodelacións quedou moi bonita. Non, é guapa, guapa. Puxo moitos extras. Agora que lle puxeron un aire acondicionado, está moito máis guapa. No, a ver, María Patiño está moi ben. A min sí, a min caime. María Patiño eu levaría ás mañáns en vez de ti. Se eu tuvera... Oh, tía. No, levaría Ahora, contigo. Ah. Imagínate, ti e María Patiño. Buah. Na televisión de Galicia. Que programa bonito, Despellejando xente das Buah, aldeas. xa era bonito, foi María José a misa con un zapato de tacón, tipo se normal con zapato de tacón. Que acaba de enterrar ao home xa andan tacón. Xa andan tacón. Era bonito eso, despois foi tomar o vermú. E María Patiño. Marca. Era bonito, Ostras. Era bonito. Igual o que hai que facer é que ti seas a nova Patiño. Outra ela o todo mal. No, a home. mellor vennos. Total, ahora Pero ela tamén cobra como grupo Ahora, Claxon, ahora fai YouTube. Quero dicir, ahora o programa que fai Salva me fano por YouTube. Ah, é Nós compe- somos youtubers. é Somos competencia. primos hermanos. Competencia non, primos hermanos, coño. Somos... Pero competencia tamén. Ahora hai un señor que vai abrir o seu ordenador e vai dicir veixo todo mal ou veixo ni que fuéramos María Patiño.
Me cago en mi vida. É que estás poñendo YouTube imposible entre os Sálvames, os Todo Males e o Cristiano Ronaldo que se fixo youtuber. É verdade, hasta Cristiano Ronaldo... Fíxose Cristiano... Que envidioso. Que envidioso. E será casualidade Que foi empezar nós. que foi empezar nós e Cristiano Ronaldo dixo aí está el dinero. No, pero dixo, aí está el cariño de toda esa gente. Meteuse por cariño. Meteuse por cariño. Porque nin os de Sálvame. Porque quero ter chicoritas. Claro, nin os de Sálvame nin Cristiano necesitan cartos. Meteronse buscando o cariño. O cariño. O cariño que nos falta a nós ao non ter cartos. Que nos queren quitar todo. Eu que non me estaba botando por un barranco polo cariño dos chicoritas e iban a quitar Cristiano Ronaldo. Que Pero... te fai máis daño. A ver, eu teño que dicir unha cousa. A min, caeme ben Cristiano Ronaldo. Parecime ben, é que quero dicir, estalo dicindo con unha camiseta que a túa cara é o teu nombre, como non che vai querer ben, se sodes exactamente a mesma mierda. Pois sí. Pois, non, está moi ben. E Cristiano, en canto deixo o fútbol, tamén vai ir polas mañáns, Non irá ao mellor ao termómetro, pero vai ir polas mañáns. Que me estás dicindo? Que vai ir con José Manuel Parada, Cristiano Ronaldo, a falar de se se comen os pulpos ou non? Sí, só que ele vai non facer no Good Morning América. Ou na Televisión de Portugal, que é como Galicia. Bueno, Ai, a Televisión de Portugal ten máis cartos, estou facendo tonto en todos lados. Home, claro, aprende portugués, ou polo menos aprende a disimular. Ou líate con portugués, xa acabamos antes. Bueno, dicíamos de David Beckham. É verdade que estamos falando de David Beckham. Bueno, que pasa? Quería dicir que David Beckham últimamente está moi estancado no seu rollo de ser gallego. É verdade. Que así, porque está carjaliñas, pero non evoluciona. Bueno, recordemos, fixo mel, tamén andaba cunha barbacoa, e os domingos facía barbacoas. Puxo un grifo de caña na horta. Que se chamaba Estella. Estella. Que é estrella en italiano. Que che dicir, o tipo está intentando. Está intentando, vale, pero non podemos estar aí, hai que empezar a evolucionar. Non quererá David Beckham salir na Televisión de Galicia polas mañás, porque xa me falta o coño. Pero a ti os hombres non che quitan o chollo. Ah, vale. A ti o que te pode joder é María Patiño. É verdad. Centra o teu objetivo en María Patiño. Entorcerlle un tobillo para que non poida ir á tele. Vale, hecho. David Beckham non che quitou o puesto. Moi ben. Outra cousa que che queria dicir. Non, Está estancado. Porque ahora, vale, comprache as jaliñas, bien, mételle unha ovella, mételle unha cabuxa, non podes estar... Un porquiño aí, cébalo, mátalo, faz os teus chourizos, pero hai que evolucionar, non podemos estar carjaliñas aí eternamente. Estou completamente en desacuerdo. Por qué? David Beckham ten collóns de fraile. Vísterllos ou... No, ojalá. A quen? A Beckham ou aos frailes? Bueno, non sei. Ojalá tamén. No, quero dicir, ten collóns de fraile a froita esta... O sea, máis pequeniña, ao mellor. Que é así morada e... sabes cal che digo? Sí, as Claudias de toda a vida. As Claudias, collóns de fraile de toda a vida. Ah, puxo un peixeiro. Non é un peixeiro, son collóns Bueno, un de fraile. frutal. Mandoulle un frutal. De collóns de fraile, hai algo máis gallego que eso? Sí. Que? Unha nespra destas. Unha Un nespra. espreiro. Un spray, ter un niño de velutinas. Non, un espreiro é un chaval como de melocotón. As nespras son un tipo de abellas. Pero bueno, de avispas, pero... Bueno, pois eso, pois para que lo sepa. E os collóns de fraile? Sí. Pregunta. A ti canto che colle na boca? Me teria que probar. E de Beckham? Mínimo más. Bueno. Pois eso, que Beckham, joder, que Beckham, tens que facer algo moi gallego. Eu que sei, compra unha escopeta. Ainda que non uses, compra. Portela. Ainda que non teña nin perdijóns, pero ti compra a escopeta. Eu que sei... Unha lancha para ir pescar os domingos á noite. Ande madrugada. Cando cambia a lavadora, tira no monte. Por exemplo. É unha cerdada, sí, pero é gallego tamén, é moi gallego. Sí. É verdad. E ir cortar pinos e cortar os do veciño en vez dos teus. Pero por equivocación. Por equivocación, sempre é por equivocación. Claro. Obviamente. É que, vamos a ver, eso eu aí teño que dicilo. Hai unha pedra. Sí. E hai unha liña imaginaria. As liñas son imaginarias. Son imaginarias Pode completamente. ser así ou pode ser así. É que esa trampa está aí posta para calquera. No, e aparte, se ti me dis, é que todos temos un mapa. Ese mapa non lo tiene nadie.
Mas en realidad está en internet, chamase Ese Six-Pack e pode ver xa alguén queira. A mí o que teño de conocimiento é que hai un señor que é un señor experto que cobra moitos cartos por dicirches por onde tens que cortar os pinos. Non é así? Tes un conocimiento prácticamente nulo. Mira, tes tan pouco conocimiento que podes ir pola mañá a falar deste tema. Pero escoita, Do conocimiento que hai tes. uns expertos Di que uns sí que che expertos. saben ben como son as parcelarias. Que carallo van saber? Hai uns expertos que sí que cobran por eso, Sí, para que que non te cobran. equivoques. Bo, Non, que va? eu creo que sí. Eso ti sabes cales son as tuas leiras, cales son os teus marcos e listo. E se queres... Ninguén sabe cales son os tuas. Meu pai sabías todas. Pois- E marcamos os marcos todos, que me cortei os gustoxos para marcarlos todos. E píntalos de azul. Da Hai quen ti, outros teñen que pintar outro de color. rojo e outros con bolsas. E outros de blanco. Cada un fai como quere. Hai quen pinta os pinos, despois que hai a casca de un acorda can alera, Bueno. e me cago un día, tiña que haber pintado unha pedra. É verdad. Bueno, vamos con o seguinte noticia, con o seguinte tema do día. Ah, xa acabamos de darlle... Eu creo que sí. Vamos co seguinte tema do día. Queresme falarte de algo? Sí, Que? dá unha conexión aí. Conexión en directo con Telejaita para falar dun tema do que non teño absoluta idea. Non, podes decir que non tens ni idea. Ah, no, Porque porque- iso xa se dá por supuesto. Ah, Se quixéramos información, líamos o periódico. Tampouco. E agora imos en conexión en directo con Telejaita que nos vai falar directamente dun tema de rigurosa actualidade e super quente. O tema, non é? Que tamén. Encanta a doble vía sexual. Eu podo xogar a mañán tamén. Sí. Só temos unha cámara, entón non funciona eso. Claro. Oh, pois, que pena. Eu non sei xogar a mañán, eu non son televisivo, lo siento. Bueno, Eu podo charlar de taberna. Charlo de taberna un pouco. sí, contanos algo, un conto de taberna, veña. Jesucristo. Estuve vendo este verán, non sei por culpa de que, se é por culpa de internet e que a xente anda lendo cousas e se quere facer o gracioso ou que anda moito con frases de coña aos camareros. Ajá. Sabes, está como moi de moda dicirlle frases de coña aos camareros. Os camareros están traballando. É verdade. Pero é moi fácil andarlle ás coñitas porque ti estás bebendo, estás de broma, estás co jolgorio, pero outra persona non. Entonces, a que non lle faz chistes ao cirujano antes de que te opere? Verdad? Bueno, No. no. No, a xente está ali nerviosa, cagada de medo, e non lle di... A quen vas pinchar con eso, tonto? No. Pero sin embargo, a un camarero, si que lle dis... tráeme la dolorosa. Ai, ponme outra que este de vaso debía estar pinchado. E botan así todo o día. Hai xente que ten como 20 ou 30 frases de camarero. É verdade. E repítenlle todos os días. Eso, os camareros deben quedar hasta os collóns. Entonces, eu propoño que lle partan a cara? No. Que tamén. Porque eu non son da violencia. Sobre todo porque son pequeno, gordete e con pouca forza. Ao mellor se me dira 2 metros e pudera meter hostias como panes, era a favor da violencia. Pero como non son, vou en contra. Entón, voulle propoñer aos camareros, imoslle propoñer aos camareros frases de contraataque. Ah, É dicir, como anda a xente vindo a vacilar moito, ahora van vacilar os camareros. pareceme correcto. E agora imos dar unha serie de frases para que os camareros... Imos dar unha serie de frases para que sean os camareros os que vacilan aos clientes. Moi ben. Que che parece? Uau, estupendo. Oh, estupendo. Porque ademais, como mellor temos un pouco de suerte, ve un camarero e despois eu vou ao bar e o camarero di ai, como dastes tan boa idea, invito a caña. Ostras. É que é moi boa Eu idea. tiña que haber pensado máis estas frases entonces. É que que- non xogábamos caña gratis. É que xo mellor xogamos nos caña gratis, porque a mellor ahora chega un camarero super agradecido. E dinos, Maldita sea. caña gratis. Por que eres tan lista a posteriori? Xa. Cando xa estás escrito, habermo dito antes. Mira que nos xogamos cañas e eu deixaba de facer o Pero, traballo. sí, eu sempre hai que estar a favor do que che pode regalar cousas. Por supuesto. E sempre hai que tratar ben a xente que che pode chuspir na comida, que é algo que a xente non acaba de entender. E é como, tate pendiente de eso. É verdad. Que aparte, un lapo non costa nada, Non carallo. É das poucas cousas gratis que hai neste mundo. Antes de continuar co tema, temos que decir que hai uns ruidos de fondo, porque teño aos veciños falando de como foi o entierro dunha persona. De 90 e pico de anos, que agóstame moito isto que se dice. Tiña 90 e pico de anos. que é Entonces, como-
Entonces están meténdolle covisa á vella que teñen na casa de cantas flores. Tiña esa persona no tanatorio como dicindo, jódete que tienes máis ter ninguna. Non facer eso. Que cando vayas ao enterro e teña xente maior na casa, vai, non lle foi casi nadie. Claro. A de flor, había 4 coronas. Claro, non lle meter covisa á vella, en plan, ai, estaba chea de xente, Claro. cantas flores había, que bonito tiña o escaparate, tiña estanterías con flores, home, por favor. A Estela estaba guapa. Pero ti crees que a Jorge Javier lle pasa isto? O que? Que de repente está grabando un programa e escoitase a persona falar dos entierros de... Sí, claro. Sí. Home, entre cámaras, cantas veces non hai ruido. A min teño me mandado calar un montón de veces. Pero non era o presentador Jorge Javier. Porque non lle cadrou. Que pasa? Ti podes ir á televisión e eu non podo traballar para Jorge Javier? Eu Sí. espero algún día que Jorge Javier lle vaya tan mal que chegue a traballar con a min. Porque que a mí me vaya ben. Entón, agora sí. Imos dicir frases dos camareros para que vacile un camarero ao cliente. Veña. E entonces vamos a empezar con... Chega un tipo e dixe, quería tomar un café solo. Pois vai a tomar a despensa, que o bar teño cheo de xente. Pero iso é moi gratuito. Van a ser así todas frases gratuitas. Ah, por supuesto. Ah, sí, sin... Home, claro. Sin concordancia de género. No, ni de número. Vale. Eu, por exemplo, pois entonces, si é así xa sin a lo loco, cando chega alguén e che diga queríamos unha mesa para cenar, o camarero colle e dille vai estar moi dura, pero como que che dé a gana. Está al dente. Claro, está moi ben. Por Ou como que che chega unha e dixe quería unha caña, querela pa fondo ou pa cucharilla. Claro, unha caña especifica, mijo. Cando chega o camarero á mesa e dille aos clientes imos pedir para compartir. Pois o camarero dille ai, agora mesmo non teño fame. Claro, porque parece que queren compartir con él. Claro. Eso é, pasa moito. Agora mesmo nós esperades media hora. Claro. Entón, e ao mellor que estás ti de camarero andando pola sala e dixe un... Podíame traer un viño? Podía, e sigues andando. Porque especifica, machote. Moi gallego eso. Sí. Despois, cando che dixan perdoa, a conta, ti dille 5, 4, 3, 2, 1. É unha conta. É unha conta. Claro, a mí parece Despois perfecto. tens que levar porque joder, marcha sin pagar, pero... Ah, si, igual non é teu. Cando che dixan un café templado, pois ti por e dille, quitasme cago en Dios. É un café templado. Templado, Moi cara, templado. moi templado. Despois se che din, ai, perdona, tes azúcar moreno? Sí, está na cociña facendo tortillas. Que ao paso que van pode ser real en calquera momento. Ou a mío que vean un e dixe quería unha ensalada César, chámome Carlos. Por exemplo, pode dicir eso. Ou cando che dixan, un auga con gas. Botes un pedo e despois dixlle, auga outra vez agora. Era má hoja e levaba gas. Non había necesidade. Do peido. Bueno, home, si tiñas gana del, non forces. Claro. Pero se che iba a salir xa solo. Por exemplo, se che di un fulano, ponme unha Coca-Cola cero. Decídete, eu queres unha Coca-Cola ou queres cero? Non. Ou a mellor dinche, ponme unha estrella. E dinche ti, baixo chalura se quieres, guapísimo. Son todos chistes un pouco malos para que, cando lle pides unha dolorosa, tampouco é moi gracioso. No, claro, son chistes. A ver, é combatir o chiste do cuñado con chiste do cuñado. Porque se vas moi ingenioso non pillan. Claro, no. Chiste del cuadrado más chiste del... No. Ya, estaba ben que superas decir cuadrado. Chiste del cuñado más chiste del cuñado al cuadrado igual al cuñado por cero. Bueno, Ves como hai que temos que deixar algún traballo que deixar. bueno, total, que si colletes estas ideas e as facedes algún día, bueno, pois pues contadnos a ver que tal, sí. Gravadio e puñede a reacción da persona. Sobre todo cada peido. Non sei, sobre todo con esa. Sabes que eu non teño afición por viaxar. No, ni junga. A mí non Xa gusta... que veñas aquí, pareceme que tens que sacar o pasaporte. Home, para mí isto contabiliza como viaxe. Sí, Eu todo o que al sea... extranjero. Eu todo o que sea salir da aldea é viaxe. Isto é lo que é máis unha aldea que isto, Nueva York. Pero teño que salir da miña.
A ver se te enteras e escoitas cando falo. Porque, claro, Perdona, compañeros, temos conexión en directo. Estaban falando polo pinganillo, claro, non... Vale, che despois eso ahora, cando vas. Sí! Ves? No, que ahora creo que é Telepisa, que me van a traer unha pizza. Can me dera. Hostia, ese pinganillo poderás conectar con... Imagínate que te chaman. Dime, mamá. Falas con tu nai mentras faz o programa en directo, podría ser. Bueno, miña nai, pásame que me vai mandando un WhatsApp. Ah, sí? Sí, outro día dicíame, dale caña á parada. Mandouche un castelán por si parada non entendía. Miña nai fala gallego. Bueno, vamos a falar dun tema que este verán estuvo de candente actualidade. Sí. Que é? Viaxar separados nos avións. Ai. Resulta que Ryanair... No, este é un tema que me toca a min, Sí? Home, é que ti cando vas de viaxe e ves ese matrimonio que se teñen que poñer un en diante de todo e outro atrás. A ver a cousa máis bonita que eso. Non é bonito ver un matrimonio que levan 15 días xuntos e de repente Ryanair obligaos a poñerse uno en la fila 3, outro en la fila 25 e velos cunha sonrisa, tranquilos, relajados. E depois cando baixan e collen as maletas xa se pañen de mala hostia outra vez. É precioso ver ese momento de relajación entre as persoas. Sí, mola moitísimo. Pero por que non che parece ben? No. Por que? Hostia, porque resulta que agora cada compra ese billete de avión en Ryanair poñente separado. Pero ademais, adrede. Porque Ai, sí, quedan dous e de repente aparezco lá atrás. É verdade. Só quedaban dous juntillos porque aparezco tan longe. Fano adrede. Fan adrede. Fano adrede. E isto a xente igual non sabe. É por cartos. Igual a xente non sabía que era por cartos, era por cartos. É por cartos, para que pagues por ir xuntos. Exacto. Entonces, ti estarme dicindo que agora, imagina, un supuestísimo que eu tuvera parella, vamos en avión. Entonces o avión vai se esnafrar e eu teño que levantarme e mirar para atrás. Cariño, quérote moitísimo. No, usted no, a do lado. Que te quero, home, Ryanair. Que aparte os teus avións tampouco son os máis seguros do mundo. Déixanos morrer xuntos, polo menos. Sí, Xa é que non- yo he visto xente que lle ves que ten medo ao despegue. Hai xente que non lle ten medo ao voar, pero sí ao despegue e ao aterrizaxe. Houve unha vez unha señora que se me agarrou a min á man. Porque o home tiña o alá en diante e iba me agarrando, cortou-me a circulación. Eso Porque a mesmo. señora tense que agarrar a alguén, joder. Claro. É como se vas parir e no paritorio o teu home está na sala do lado. Hostia, efectivamente. a quen lle agarrar a man? Pois isto é o mismo. Claro, hai A ver. que Ryanair un poquinho de decencia. A ver. Porque isto é como que ti, Eu só teño que dar razón. vayas a cenar e que te senten na mesa de outra xente. Non, é que se queres cenar a tua moza, tens que pagar un extra. Home, iso a mellor gustaría verte en Osborne, pero as persoas normales non o acabamos de ver. E a xente dixe, non, é que vale tan barato, como é tan barato. Hostia, como se eu vou botar gasolina, botar unha colonia de Bustamante e queima o motor. Ai, pero por 2,50 €. Home, sí, pero prefería ter o meu cochiño. Ai, estamos descubrindo aquí unha parte de Telejaita moi romántica. Sí, claro, eu quero ir pejadiño á xente que matura. É que unha vez que máis próximo estuve a morrer nun avión, iba con miña nai. Íbamos sentados un ao lado do outro, cando Ryanair non eran tan hijos de puta. A min dou unha vida estar con miña nai. Eso é verdad. E non quería ter a 7 filas máis para atrás, ao mellor. Que para ti fora unha tragedia, é unha situación traumática que é que non quedaba bocadillos de xamón serrano, ao mellor. No, que casi nos esnaframos 2 veces, o tipo volveu para arriba e dixo, vou non intentar outra vez, se non temos que marchar a outro aeropuerto. E non o dixo en plan, vou non intentar outra vez, vou non intentar outra vez. Está a cousa complicada, e que aparte facía así, e dunha das veces casi toca cala no chan. Ai, bueno, E foi se unha... tocara estábamos todos mortos e non había todo mal. Algunha xente Pero había que unha leva- tragedia aérea para facer un programa de tragedias aéreas en Galicia. O mellor podía ir eu pola mañá a comentalo. O Mira, programa das a mañás. próxima vez hai de matar no avión, para que ti podas ir comentar no. Agradezo. Bueno, entonces que? Pois que Estás en contra? vas ali hacinado, ainda por riba, Sí. que ainda por riba de separarte, os asientos son pequenos. Coño, que eu son petiso, e bate má perna no asiento de diante, se vai para o gasol, ten que ir deitado no corredor do avión. É unha cousa a mí que me parece... O sea, vas de lado, para o lado tamén vas moi apretado. Que a mí gostame moito apoiarme, se vou con alguén conocido, apoiarme para dormir
dame igual que o vuelo sean 15 horas que 15 minutos. Eu teño que dormir. E unha vez babei o ombro todo a un señor. Porque me quedei a dormir. É bonito eso. Que, por cierto, justamente moito falando desto, a xente que dorme no avión e pon as gafas como a can se lle ve que está a dormir, pero está así ca boca. Xa, justamente moito esa técnica, como así non sabrá nadie que estoy durmiendo. Bueno, e non sei por que fagueo que tamén. Que máis? Pois nada, iso que non me gusta, que unha, imos separados no avión, e dúas, imos hacinaos ali, que casi non poden nin respirar. Ryanair, non tes un avión, tes un camión de porcos. Que o sepan. E isto non te lo pierdas. Isto non será unha publicidade de Ryanair encubierta, un millón. Sí, vai gustar moito a ele. Menos mal que non escoitan o gallego. Pois hai unha cousa, que os genios del marketing e de las buenas palabras decidiron, vámoslle meter comida, e pásanche con comida. Señora, prácticamente non collo, si como un bocadillo, deixo de coller. É como cando levas o pantalón moi apretado o día da festa, como repita postos, revéntame. Pois co asiento de Ryanair igual. Sí, é verdad. Eu, para ir en Ryanair, houve unha vez que tuve que cagar antes de subir. Porque non me cabía. Para dar co peso, tamén que exigen. Non me cabía o cu no asiento. E depois parecelles ben que veñen con colonias. Pero con colonias de marca. Ai, sí. Porque claro, eu estou pagando para voar un billete de 4,50 €, pero vou gastar nunha colonia 80 €. Vou gastar 80 € en oler como Anabel Pantoja. Así parece que iso ten algún tipo de lógica. Non, se vou a barato, polo menos sácame colonias, eu que sei, sácame unhas toallitas do marisco. Eso a mí eu podo comprar. E claro, en Ryanair ainda por riba, deixenche levar maleta, eso sí, ten que ser unha maleta de pinipón. Se queres levar máis de dúas cousas, a pagar, que é o que lle gusta a Ryanair, é o seu modus operandi, que pagues por absolutamente todo, incluso por levar roupa. Entonces acabas ti levando 3 jerseys postos, 2 pantalóns, pensando a ver se con esta roupa me podo mover, que vas aí con menos mobilidade que Ramón San Pedro, e cando estás ti aí que non te podes ni levantar os brazos, pensando se chegan 3 mudas para 7 días, que esa é outra, entra un fulano co ataúd de seu pai cheo de roupa, hasta arriba, e dille a azafata, eso tiñes que facturalo. Pero se estou aquí. E a azafata mirou e dille, mete onde o poidas, apoia aí en riba de pau gasol. E deixenlle levar a un macuto gigante e ti ali cos 3 jerseys pensando, eu son su normal e todas me caen a min. É verdad. É que iso é terrorífico. É verdade, non che ten pasado estar na cola de embarque que todo o mundo leva maletas máis grandes que a túa. Claro, e ti estás... Pásame sempre. E ti que ainda fuches ao aparatito aquel de metal a metela en plan, ai, colle, menos mal. Sí. Igual iba preso. E os outros, ai, venga. Pois sí. Como xigase Ryanair, vai acabar poñendo un candado nas ventanillas. E se as queres abrir, mételle un eurito. Non des ideas, Joder, é que é o que lle falta. Así que, chicoritas, a próxima vez que un amigo vos dija, fun a Mallorca en Ryanair, cóllelo polo peito e dille, foches, pero nun camión de porcos. Pareceme moi ben. E isto era o que tiña que dicir sobre o enfadadísimo que estou que te separen a propósito. Sí. Porque, se fora aleatorio, eu aí non digo nada. E nós temos un sistema que é aleatorio. Pero andades a xogar para que nunca toque. Sí. É verdade. tendes a trampa feita. Estades separando a xente por joder nada máis. Non che fai moita gracia tamén, falando de avións, a xente que nada máis despega o avión, xa ten que ir ao cuarto do baño. Que deste, pero xa acabamos de subir, por Dios. E xa está a xente indo ao baño e sempre está ocupado o cuarto de baño. É verdade. Que vai fazer a xente aos cuartos de baño dos avións? Pois non creo que moito, porque é moi pouquísimo sitio. Pois alguén sabe que o vixen. Eu nunca fun a un avión nun cuarto de baño. E ao revés tampouco. Nunca foches ao baño dun avión? No. Eu nunca jamás, non sei ni como é. Eu se fui unha vez, me parece. Ah, que non parece moi apetecible. No, No. Creo que acomoda os festivales. Sí? Que ten cerveza por todos lados. Ojalá. Do piloto. No, creo que acomoda os festivales. Sí. Así, pequeniño, despois ti mexas, tiras da cisterna e callen encima aos paxaros. Ese é o que me contaron a mí. Sabes que tampouco fun ao baño dun festival nunca. Nunca fui ao baño dun festival. No, é que eu sempre me mexo contra algunha verja ou contra algunha persona despistada. É que se pode mexer de pé, nunca mexo noutra cousa. Bueno. É, a mexar de pé, se hai taza, para eu non se pode mexer de pé. Porque vas a acabar mexando por fora. Hai que saber os teus límites.
Bueno, pues, exclusiva de Telejaita. Este programa dos exclusivos. Xa vexo. E todas igual de boas que no teu programa, de verdad. Bueno, queres que falamos de algo máis ou... Eu querer? Non quero. No. Ahora, se nos fai falta... Queres que o deixemos aquí esta semana? Non sei, canto tempo levamos. Somos conscientes das nosas limitacións. Sobre todo físicas e mentales. Paramos esta semana, que creo que xa contamos así algunha cousa interesante, ou non. Que crees? Xa para a semana que vai falamos de outras cousas así con outra tranquilidade. E se pode ser, preparamos. Veña. Sabes que levamos dicindo isto 3 anos? Non, home, pero vai estar. Bueno, pois entonces prétiche. É que non sei canto tempo levamos. Moito. Levamos máis de 20 minutos? Sí. Pois me vale. Eu nos podcast e no amor, máis de 20 minutos xa é relación estable. Por eso sempre lle dixo as que me chaman para vender cosas por teléfono e dixo, quedanche 20 minutos, guapa. Como aguantes 20 minutos falando, me somos novios. Que é normal. Bueno, pois, chicuritas, vémonos a semana que ven. Ai, quero dicir unha cosa, chicuritas. Chicuritas, mandádenos todas as historias que teñades guais. Que na primeira temporada mandábanos moitas e na segunda mandaron menos. A ver, porque nós pedimos e temos que pedilas E por entón nas pouco, joder, nas estou pedindo. Un pouco de xeito, que tipo de historias? Sobre que? De que temática? Cuánta longitud? Hai que dar información. Os chicoritas que ven YouTube son moi poquísimos. Son os elegidos. Son, como se chama isto da mel? Son a jalea real da xente que ven, que nos ve. Estes xa saben todo e van nos contar unhas historias que son caramelito para los monos. Entonces nós anteamos esas historias, sabes? Depois xa facemos a sección ao redor da historia. É dicir, ahora si vai nos contar un chicorita destes supremo de YouTube, vai nos contar unha historia de puta madre dunha vez que foi aos Cars. Pois aí podemos nos poñernos, historia das despedidas de solteiros. Bueno, sí, vale. Bueno, eso, que si tedes historias... Que sean lo mejor de la crema brutal que as mandedes. Sabes que a xente pasa aí unha cousa, que cando lle preguntas se ten unha historia divertida, dinche, non se me ocurre, e despois pasanlle cousas que son brutales. Sí. Si escarabellos, o que pasa que hai que botar moito tempo con esa persona. E sabes que contan tamén sempre? Que? Que unha vez emborracheime e quedeime dormido cagando. Ou vomitando. Ou que caín polas escaleras da discoteca, eso conta todo o mundo. Sí, son caín polas escaleras, diste, va todo. Pero despois hai historias que son moi heavy. Sí, sempre o que che di. E o que as que máis morren da risa foi cando as que nos mandaron unha vez sobre o día do pai. Eu esas casi morro que risa. Era buenísimo. Que sempre che pasa que di, tes algunha historia? Eu teño 100.000. Ese non ten nada. Ese non ten nada. E o que te di, eu que vou ter. E pois sí, bueno, unha vez salín de festa a Santa Comba, acabeime alistando nun grupo paramilitar e depois roubamos un tanque. Ou pode ser historias de xente que conozcan. Ou de oídas, eu por exemplo, vou contar unha. Famosos. Vou contar unha que me contaron a min últimamente dun tipo de Ourense. E así poño de exemplo e o mellor alguén sabe unha historia parecida, unha historia moi loca, non? Historias locas que me contaron a min. Por exemplo, un tipo de Ourense, isto é verídico completamente, colleu e estaba traballando na fábrica, levaba non sei cantos anos traballando na fábrica, estaba hasta os collóns do seu xefe, colleu un día, chegou á fábrica, dixo ao xefe, a tomar por culo, eu non quero traballar aquí nunca máis, marcho, adiós, se acabou, se finí. Colleu a bicicleta, marchou para o campamento base do Everest, en bicicleta. Desde Ourense hasta o campamento base do Everest en bicicleta. Un fulano de Ourense. Contaronme esta historia verídica, si este señor aparece por aí, que se presente aquí, por favor. Pero non na bicicleta. Pero non na bicicleta. Para vir no coche. Por internet. Pero bueno, é unha historia que me contaron, entonces se sabedes historias así moi locas de cousas que fixera alguén, pois podemos... digo che unha cousa, sabendo como son os traballos en Galicia, ao mellor chegou no día do cabreo, en plan, me cago en Dios! Me cago nun cargado de Cristo! O campamento base do Verás. Non me parece tan chalao. Ai, pois moi animado. Se estaba nunha fábrica en Galicia, as que lle teñen que ter pasado de para arrancar e non volver máis, o que me tal que volvera. Pois eso, se tedes historias e conocedes historias de xente así moi locas, pois podes non la contar e comentaremos aquí. Agora sí, vémonos a semana que vamos. Se Dios quere, máis la Virgen do Carmen. Veña, chausillis. Chausillis. Por mí xa estaría, non dixen por mí xa estaría. Dios, non dixen por mí xa estaría. Por mí xa estaría, chausillis. Chausillis, E mal, que me vai caer. Joder.